Que tal? Moi boa noite, un saúdo desta xornada de mércores. Chegamos xa ao Ecuador desta semana. Informativamente temos un espazo no que temos unha moi boa nova de inicio. Xa onte adiantábamos que probablemente o Consello de Ministros aprobase ese no de transmisión para as Pontes a traverso precisamente do que sería a transición xusta. Pois así foi. Somos o segundo lugar no país no que se concede ese no de transición e hoxe falábamos desta moi boa nova para as Pontes, para o seu futuro industrial, co propio alcalde, con Valentín González. Desenvolvemos esta información de apertura. O Consello de Ministros aprobou onte a petición do Ministerio para a Transición Ecolóxica a designación do no de Maciñeira como no de transición xusta. Esta declaración servirá para liberar 2.000 megawatts e axilizar os proxectos industriais a contar cunha capacidade de 945 megawatts para xeración, 410 de reserva para novos proxectos industriais e 1.024 megawatts para sistemas de almacenamento. Este tipo de infraestructuras canalizan a enerxía dos parques eólicos caras a autoestradas de alta tensión e son absolutamente estratégicos e fundamentais para o crecemento económico e industrial. A recente aprobación no Congreso do decreto de medidas para paliar a crise enerxética derivada da guerra do Oriente Próximo permitirá simplificar os procedementos para a activación dos nos de transición xusta, un paso decisivo para a futura posta en marcha de novas fábricas nas Pontes e nas zonas afectadas polo peche da central de Endesa. De feito, xa hai proxectos neste momento que contan co respaldo do Estado, como a planta de hidróxeno verde de Reganosa e EDP, a ampliación de Prometal ou unha planta de valorización de residuos con máis de 100 millóns de euros mobilizados. Sí, efectivamente unha nova moi importante para o futuro das Pontes e da propia comarca, non? E da industria en Galicia, porque ao final, se un lee a prensa económica ou as páxinas económicas dos periódicos convencionais nos últimos anos, digamos que o nudo gordiano, o aspecto crítico do desenrolo industrial é ter suministro enerxético ou non telo, non? Sempre foi, pero agora moito máis, non? Que o nudo de As Pontes se declare de transición xusta e que se dote de capacidade de suministro a novos proxectos industriais, pois é un valor diferencial de As Pontes respecto do resto das localidades de Galicia que non teñen esta ventaxa competitiva. É unha cuestión de xusticia, non? Tendo en conta que a central térmica tiña capacidade cero de evacuación cando pechou, dado que foron ocupados polos parques que Endesa tramitou no seu momento, e quedaba sin capacidade. Por tanto, non se podía facer un concurso de transición xusta como ocorreu en outros puntos de España. Quedou sin subasta de transición xusta tanto As Pontes como Ponferrada, como Compostilla, non? Porque tampouco tiña capacidade. O do Real Decreto de Medidas Anti-Apagón que se aprobou hai 20 días no Congreso levaba unha coletilla que no Ministerio chamaban coletilla As Pontes, non? Porque habilitaba o Goberno do Estado a aprobar no Consello de Ministros a declaración de como nudo de transición xusta do Concello das Pontes, non? Do nudo de Maciñeira. Efectivamente, así foi. Primeiro o Consello de Ministros, despois daquel Real Decreto, aproba o Goberno de España a declaración de nudo de transición das Pontes con unha inversión de preto de 15 millóns de euros, que significa dotalo dunha capacidade de evacuación moi alta para que proxectos que queran instalarse nas Pontes a cambio de implantar proxectos industriais en paralelo, creen empleo, serán os adjudicatarios deste nudo nunha subasta onde o aspecto social e o aspecto laboral teñen un peso moi importante, por riba do aspecto económico, non? Si eso conleva pois que os proxectos de almacenamento enerxético do lago, as plantas de bombeo reversible que están competindo con proxectos, algúns deles francamente serios, con promotores moi coñecidos, como pode ser o Grupo Toseiro, estaban pendientes desta subasta, desta declaración de nudo de transición e de que aflorara esta capacidade para poder evacuar a enerxía que xeren no bombeo do lago, pois xa teñen a resposta. Agora mesmo xa saben que vai haber ese concurso ao que poden optar e a cambio de invertir nas Pontes e a cambio de crear emprego nas Pontes van ter pois ese premio tan importante e con tanta valoración económica como é a evacuación enerxética, non? A parte, conleva tamén unha capacidade moi importante, 400 megavatios, que é unha barbaridade. Para que a xente saiba, ENCE ten adxudicada a data de hoxe 16 megavatios de potencia instalada para o seu consumo diario, non? Aquí estamos a falar de 400 megavatios, é dicir, pode albergar unhas cantas ENCEs, pode albergar distintas fases de ENCE ou calquer proxecto industrial que nas Pontes se instale que requira enerxía.
que son bastantes, non? Industria pesada, tractora e que consuma enerxía. Por eso, pois, a declaración do nudo significa capacidade de evacuación de enerxía para proxectos renovables que conleven creación de emprego aquí nas Pontes, proxecto de emprego industrial, ten capacidade de almacenamento enerxético e ten capacidade de suministro a proxectos industriales que se instalen aquí. Ten esa triple función ese nudo con esa inversión de preto de 15 millóns de euros que ademais vai a facer anel que se vai a instalar en Araío e, por tanto, son potencias intercambiables que fan todavía máis atractivo esta zona entre as Pontes e Araío, non? No caso das Pontes, o concurso anunciado polo Goberno suporá nun principio unha inversión de 13 millóns de euros para crear o citado nó, debido a que, segundo certificara xa a rede eléctrica, non existe capacidade de evacuación na propia central térmica. Isto fará necesario que se contrate unha nova central de transformación que se ubicará en Maciñeira e que tamén servirá como reforzo para o resto de proxectos anunciados para a nosa vila. Tras desta declaración, o Instituto para a Transición Xusta vai regular e convocar un concurso de transición xusta para a zona, o segundo de Galicia, con criterios específicos para maximizar o seu impacto socioeconómico co mínimo impacto ambiental. O Concello das Pontes conta cunha nova canle de WhatsApp. Sabedes que é unha canle de comunicación de información, un dos xeitos que ten o Concello de comunicar informacións de interese para a veciñanza. O Concello das Pontes vai poñer en marcha unha nova canle de WhatsApp coa fin de mellorar a súa comunicación coa veciñanza. Deste xeito deixará de funcionar a lista de difusión actual para dar paso a unha canle oficial nesta aplicación de mensaxería instantánea e que será máis segura e ordeada. Este sistema vai permitir unha maior privacidade dos usuarios, xa que nin se compartirá nin será visible o número de teléfono ou datos das persoas seguidoras. Ademais de non será necesario guardar contactos e cada persoa poderá deixar de seguir a canle en calquera momento. Ademais, toda a información municipal chegará directamente ao apartado de novidades de WhatsApp. Con este cambio, dende o 30 de abril vai deixar de estar operativo o antigo número de WhatsApp municipal, o 617-701-200. Para unirse a esta canle, tan só hai que acceder á ligazón que xa podemos atopar na web municipal aspontes.org. Mañá mesmo arranca a exposición anunciada sobre abellas e abelleiros, unha exposición que aquí en As Pontes nos toca moi de perto. De feito, unha das charlas que teremos, a de mañá mesmo, está dada por toda unha referencia en As Pontes, o director da Casa do Mel. A Casa do Peso abrirá mañá as súas portas a unha nova mostra expositiva. Trátase de Abellas e Abelleiros, unha relación ancestral na Galicia meleira e que xorde na man do propio Departamento Municipal de Cultura coa fin de dar a coñecer á veciñanza o fascinante mundo das abellas. Comisariada por Ricardo Fernández, a mostra ten como punto de partida unha investigación moi exhaustiva sobre estes insectos e como base o chamado Ano Apícola en Galicia, un proxecto que ofrece unha visión integral do vencello entre as abellas e os abelleiros dende unha perspectiva histórica, científica e cultural. A mostra, que se poderá visitar ata o 24 de maio gratuitamente, afondan aspectos como a morfoloxía e anatomía da abella, o seu ciclo vital e o seu comportamento social dentro da colmea. Tamén se exploran as distintas fases da súa vida, o papel de cada casta e o funcionamento interno da súa morada dende o nacemento ata a morte. A semana tamén se inclúe unha reflexión sobre os retos actuais que ameazan a súa supervivencia, como o cambio climático, a chegada da vespa velutina ou a barroa, e un percorrido pola evolución das colmeas. Paralelamente a esta mostra, se van desenvolver dúas sesións informativas. A primeira mañá mesmo, da man do presidente da Casa do Mel de Goente, Manuel Ferreira, dende as 7 da tarde na Casa do Peso, baixo o título de Apicultura na comarca do Eume, e que precisamente vai coincidir coa apertura oficial desta exposición. A segunda conferencia está marcada xa para maio, o día 21, ás 8 do serán, tamén na Casa do Peso, e levará por título Os lagares e as eiras da cera do noroeste da Península Ibérica. Nesta ocasión será o profesor e investigador da Universidade de Santiago de Compostela, Damián Copena, o encargado do seu desenvolvemento. Estas dúas actividades serán de participación libre, o igual que a propia exposición, que tal e como apuntábamos se poderá visitar ata o 24 de maio, de luns a venres, entre as 9 e as 2 da tarde, de 5 a 9:30, ademais dos sábados entre as 10 e as 2. Mañá é xoves, mañá toca xoves na Biblio e toca ademais volver á biblioteca, porque moitas das veces hai espectáculos que, por tanto, saen do propio recinto bibliotecario. Pois agora volven á biblioteca cun obradoiro. A Biblioteca Ribera Rouco vai cambiar mañá as súas habituais sesións de contacontos por un obradoiro do máis novidoso e interesante, porque grazas a Xoves na Biblio, unha vintena de nenos e nenas da vila poderán participar no obradoiro de ramas literarias. A proposta, que chega da man do programa da Biblioteca da Deputación da Coruña ao beiro da súa campaña de dinamización lectora, está dirixida a nenos e nenas de entre 6 e 11 anos e vai consistir nun taller no que os participantes traballarán con materiais de todo tipo, dende ramallos a latas, pero dende un punto de vista artístico e literario para crear a súa
súa árbore. De feito, tomarán como punto de partida o seu conto favorito e, dende aí, deseñarán a súa propia árbore con elementos e textos relacionados con ese texto en concreto. A actividade vai se desenvolver nas dependencias da Biblioteca Municipal dende as 6 da tarde e conta con 18 prazas, polo que será necesario anotarse nestes días na biblioteca ou ben no teléfono 981 102 562. E continúa tamén unha nova iniciativa cultural, son os Cineforum, a posibilidade de vermos unha película no medio da semana, os xoves, gratuitamente, pero vencellada a un libro que logo se comenta nun tempo para falar da película e do libro. O Cineforum da Biblioteca Municipal volverá a protagonizar mañá a noite as proxeccións da Casa do Peso. Tras a súa estrea pasada semana, da man de la Biblioteca de los Libros Rechazados, agora propóñenos un novo misterio, neste caso coa adaptación á gran pantalla de La chica del tren, o thriller escrito por Paula Hawkins no 2015 e que xusto un ano despois estreaba en cines da man do director Tate Taylor. Unha nova proposta ateigada de suspense protagonizada por Rachel, unha muller divorciada con problemas co alcohol e que se obsesiona cunha parella veciña que semellan ter unha vida perfecta. Iba con un hombre. Fue un segundo. ¿Es ella? ¿Puede decirme dónde estuvo el viernes por la noche? Pues estuve en la ciudad y luego fui a ver a mi marido. Exmarido, ¿no? Según tengo entendido, la mujer que ha desaparecido era su niñera. Rachel, quiero que te quedes al margen. Diga, ¿qué hizo aquella noche durante esas horas? No me acuerdo. Tengo lagunas. ¿Qué pasó aquella noche en el túnel? Dime la verdad. Aquella noche la vieron por la zona. Emily Blunt, Luke Evans, Edgar Ramírez e Rebecca Ferguson protagonizan este éxito de taquilla de 2016 e que se vai proxectar mañá de balde na Casa do Peso dende as 8:30 do serán. Iso sí, ao seu remate, arrincará un coloquio entre os asistentes en o que poden participar tanto as persoas que asistan á proxección como aquelas que xa leran previamente o libro de Paula Hawkins. A semana que ven teremos un concerto de especial interés en As Pontes, porque a presentación dun grupo co seu novo traballo, de feito o primeiro álbum de estudio, eles son Nimbos, pero que Nimbos son prácticamente todos das Pontes, é un grupo pontés, aunque con rapaces e rapazas tamén de outras localidades. O escenario do Auditorio Municipal Alobi vestirase de gala nuns días para acoller un novo proxecto local, porque os Ponteses Nimbos van presentar o seu primeiro traballo de estudo ATE. A formación integrada por Antía Cabeiro, Álvaro García, Mario Arranz, Xalo Rubio e Diego Barro dará a coñecer o día 24 nun concerto os temas que idearon para este primeiro disco, e onde as poesías da irmá de Antía, Carmela Franco, son o punto de partida. A música foi como un medio para eu tamén entender un pouco a poesía, e sobre todo a de miña irmá. E foi algo que me foi salindo de forma natural, o poñerlle música a esas verbas, que tamén me parece bonito, ¿no? Como entenderse dúas irmás polas verbas e pola música, ¿no? E creo que foi algo que saliu de forma, xa te digo, supernatural, e, bueno, cando yo iba enseñando, mira, Carmela, musicalicei este poema, jo, pues sí penso así este poema, ¿no? Sí me sona así o poema, e, pues, bueno, é bonito ver como dúas artes confluen. Os ponteses contarán co respaldo do seu público, amigos e veciños, ademais de outras formacións tradicionais que tamén se subirán ao escenario para acompañar a estes artistas. O concerto está previsto para as 8:30 da tarde, as entradas terán un prezo de 5 euros e xa se poden percar na propia billeteira do Alobi e tamén na web aspontes.sacatoentrada.es. Recollemos agora as axudas que se entregan a dúas entidades sociais das máis salientables da nosa vila, das que fan ese traballo do día a día. Falamos do Adiante, falamos da Xanela, son axudas a traverso da Deputación.
A Asociación de Discapacitados Activos A Xanela e o colectivo de persoas adictas e familiares adiante van recibir da Deputación da Coruña 34.000 euros o abeiro da convocatoria do Programa Anual de Subvencións para entidades sen ánimo de lucro dirixidas a manter programas e servizos en materia de servizos sociais. En canto a adiante, recibirá 19.673 euros de fondos provinciais que terán como destino o Programa de Apoio á Abstinencia de Sustancias Aditivas e que inclúe actividades terapéuticas, de rehabilitación e de inserción social dirixidas a persoas con adicción ao alcohol e tamén aos seus familiares. Pola súa banda, a Xanela contará cunha achega de 14.246 euros para sufragar os gastos do seu programa de intervención terapéutica para persoas con discapacidade. Ademais destas dúas entidades das Pontes, outras 59 asociacións da provincia se van beneficiar desta convocatoria, a que se destinaron neste exercicio 783.551 euros en contías que oscilan dos 6.000 aos 25.000 euros. E a Deputación tamén é a protagonista a nosa última información, porque falamos deses cursos en Irlanda que poderán dar os nosos fillos e fillas sempre cando cumpran cos requisitos. De feito, que busca a Deputación é que teñamos a mesma oportunidade nos concellos pequenos que xa teñen os concellos máis grandes. A Deputación da Coruña vén de convocar un programa de estadías en Irlanda para estudantes da provincia que desexen perfeccionar o uso da lingua inglesa nos meses de verán. Trátase dunha convocatoria integrada por 60 bolsas dirixidas a estudantes de primeiro de bacharelato e que deste xeito poderán participar nun curso intensivo de inglés en Irlanda dun mes de duración e que incluirá clases diarias, actividades deportivas e culturais e visitas a monumentos e lugares de interese histórico-artístico. Durante toda esta día, o alumnado contará con acompañamento de monitorado e persoal especializado, así como cun sistema de titorización e seguimento continuo que permitirá garantir tanto o aproveitamento académico como o benestar persoal das persoas participantes. O programa inclúe tamén un seguro de accidentes e responsabilidade civil, polo que será a Deputación a que cubra o 100% dos custos do programa, cun valor estimado máximo de 6.450 euros por persoa. A SEMADE tamén van incluídos os transportes, tanto a viaxe de ida e volta dende a Coruña como os desplazamentos no país de destino e o alexamento en residencia de estudantes en réxime de pensión completa. Deste xeito que se busca, dende o Goberno provincial, é facilitar o acceso a este tipo de experiencias á mocidade dos concellos máis pequenos e ás familias con menos recursos económicos. Poderá optar a estas bolsas o alumnado de primeiro bacharelato escolarizado en centros sostitos con fondos públicos da provincia da Coruña, sempre que cumpra cos requisitos establecidos na convocatoria, entre os que se inclúen non ter materias suspensas en cuarto de secundaria e ter unha nota mínima dun 6 na materia do inglés. Non poderá optar a esta convocatoria estudantado residente en concellos da Coruña, Santiago de Compostela ou Ferrol, co obxectivo de priorizar o acceso a esta oportunidade aos estudantes dos municipios que non contan con programas semellantes ou teñen máis dificultades para poder implementalos. A selección das persoas beneficiarias realizarase mediante un sistema de concorrencia competitiva que terá en conta tanto o expediente académico do alumno ou alumna como a situación económica e sociofamiliar das familias. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto ata o 23 deste mes ás 2 da tarde, sendo necesario que toda a documentación se presente por vía telemática mediante a plataforma Subtel da sede electrónica da Deputación da Coruña. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores 15, mañá é xoves, mañá é 16, mañá queremos volver cortar contigo, porque mañá contaremos a actualidade da xornada na nosa vila. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.